Como cada ano, o Departamento de Turismo da Pobra intensifica a súa oferta para a Semana Santa ante o gran número de visitantes que acoden ao municipio nestas datas. Persoas que nos visitan, estes turistas pois que deciden achegarse hasta o noso concello, teñan experiencias que poidan vivir, que poñen en valor tanto o noso patrimonio ambiental, natural e patrimonial. Unha das citas xa habituais é o Obradoiro de Marisqueo impartido polas mariscadoras de Mar da Pobra, que se celebrará o mércores 27 de marzo. O xoves e venres santo, a Casa Mariñeira acollerá unha exposición de camelias, polo que fan un chamamento á veciñanza a participar aportando os seus propios exemplares. A inauguración será o xoves ás 12:30 e poderase visitar en horario de 10 a 1:30 e de 5:30 a 7:30. Animamos a todas as persoas veciñas e residentes a que traian algún exemplar dunha flor da camelia que teñan nas súas hortas para lograr unha exposición participativa. No apartado de visitas guiadas haberá dous o sábado. Pola mañá unha ruta polas piscinas do río Pedras e pola tarde un percorrido patrimonial pola Capela de Alba e a Torre de Bermúdez. Vai ter lugar unha visita guiada ás xoias do románico do noroeste peninsular, que son a Capela da Alba, que está na igrexa de Santiago do Deán, e a Torre de Bermúdez. Esta visita tamén é un tanto especial, porque ademais de coñecer todo relacionado con ese patrimonio, imos tamén coñecer de cerca pois a historia de Juan Domínguez Giance e Constanza Domínguez de Búa, que son o matrimonio benfeitor de ambos os dous inmobles. Ademais, imos contar cun guía de excepción como Antonio González, que é historiador e director do Museo Valle Inclán. Esta visita é de balde, pero é necesaria a inscripción previa a través dos teléfonos de turismo ou ben presencialmente, e o punto de encontro é ás 4:30 na Casa Mariñeira. Ao longo de toda a semana, a Oficina de Turismo ampliará o seu horario en mañá e tarde para atender as consultas dos visitantes.